Aquí estou co meu particular Desatranques Jaén para gravar por vez segunda este vídeo. Mentres editaba vin que o primeiro era demasiado caótico. E se non me coñecíades non iades entender nada. Mais é certo que tiña cousas divertidas, entón vou por algúns clipes ao final, para que os poidades desfrutar. Por que aconteceu isto do que vos falo, de que era moi caótico? Porque estou sobrepasada, nótomo. Se xa son unha persoa que quere explicar moito, cando estou así desorganizo moito as ideas e eu na miña cabeza enténdoas, mas de portas para fora creo que non se entenden tanto. Entón o de querer explicar moito e o de estar sobrepasada son dúas cousas que combinan mal a hora de comunicar. Aclarada a aclaración, contovos a miña intención para este vídeo. Aparte de ensinarvos esa saca así un pouco de product placement, ¿no? Product placement. Quero que sexa un vídeo ameno e tranquilo. Un anaquiño en deuche conto de exageradas, por se non me coñeces e tamén se me coñeces para que saibas un pouco que é detrás, e que para ti sexa como escoitar un podcast ou que che conten unha historia, aínda que xa aviso que o resultado pode ser de novo caótico, porque estou vendo vir. Ademais, este é un vídeo que eu quero subir, aínda que non o vai a ver ninguén. E quería que fose por YouTube, porque como dixen, son unha persoa que se sobreexplica moito, e iso non calla ben co formato curto que tanto aprezamos. Alén dese motivo principal, é certo que a comezos de ano fixen un bingo de non propósitos, que son propósitos, após ver unha idea, esta idea, en redes sociais, e unha das celas di que teño de facer 3 vídeos longos de YouTube este ano, e niso estou. Penso desde hai tempo que un formato que vai mellor comigo, e xa teño un vídeo longo de YouTube sobre un tema que me parecía importante e para o que quería demorar máis na miña explicación, máis de certo que levo pois o mellor, non sei, un par de anos querendo facer este tipo de contido, e xa vos contarei máis contra o final, que teño por aquí. Anotado e estruturado, non vai comigo isto de planificar. Mas xa vos contarei máis contra o final algunha idea das que tiña. Imos aló. Como vos digo, esta vez estruturado. Punto número 1. 6 anos de exageradas. Resulta que este 16 de marzo de 2025 exageradas fai 6 anos. Que é moi forte, 6 anos. Por certo, podedes pronunciar exageradas, exageradas. Que un pouco como que irades, esa foi a miña sorte, no? Que eu cando empecé aínda daba os meus primeiros pasos como neofalante e a conta empezou como exageradas e despois, pois iso, por esa sorte lingüística que tiven, pois vale como exageradas e todas as anteriores que dixen que non vou repetir. E non sei por que non paro de facer así, estarei surfeira. Vedes, empeza o caos. Estábamos no punto número 1, exageradas fai 6 anos. Que exageradas? É un proxecto autoxestionado que naceu en redes como unha conta de artesanía reivindicativa, que foi evoluindo comigo e cos novos formatos a algo, ia dicir máis directamente activista, dentro do que son os activismos de redes, no? Que non é o mesmo que sair ás rúas, que por certo, por suposto, aí tamén estou. Mas xa desde o comezo, cando había historias, pois publicaba por aí o que me movía e os meus valores e, polo tanto, os valores de exageradas. Mas despois é certo que co formato de vídeo e de vídeo curto, pois pasou a ser tamén algo como máis directo, no? Entón, en resumo, que é? Pois é un proxecto que abrangue moitas cousas. Un proxecto de artesanía, de activismo, e é certo que penso que desconcerta a xente. Algúna xente entra pola artesanía e outra entra polo activismo, entón poden non ver como todo cadra. Na miña cabeza sí cadra, porque a miña artesanía e o xeito en que fago o proxecto xa leva desde dentro os valores de feminismo interseccional e xa é de algún xeito anticapitalista, sabes? Dentro de que un proxecto tipo de tendiña onde vendo cousas xa é como, para min, o menos capitalista que podo facer. É como que o activismo está desde dentro. Entón, a lógica a mí non me falta, pero entendo que haxa xente a que lle poida chocar. Isto vai ser divertido de editar estas últimas palabras. Naceu, ademais, como vos digo, en marzo de 2025, porque, por sorte, conto ca axuda de miña nai, mas quería ter ingresos, quería ter un proxecto e non viña da nada porque a miña amiga da Universidade de Carme, da Universidade de Fora tamén, xa me ensinara contas como a de Serrapitos que facían este tipo de artesanía reivindicativa a través de redes e decidín facelo. Decidino, polo visto, antes de marzo, como en febreiro ou así. Eu non recordaba isto porque non estaba nese momento moi centrada en min, mas despois, cando estiven revisando fotos e tal e vin que xa fora desde febreiro, levei esa pequena sorpresa, que xa levaba aínda un chisquiño máis de tempo con esta idea na cabeza. Entón,
Tiña unha sorte de motivación persoal, tiña as miñas ideas claras, como os meus valores, unha compañeira xa me comentara que existía este algo, e despois tiven moito apoio, sobre todo de miña nai, cando decidín facelo. E iso foi moi chulo. E como comecei? Comecei cunha colección moi pequeniña, dunhas 5 ou 10 sacas de dubidosa procedencia, que xa nunca máis repetín, xa dixen desde o comezo. Exaxeradas ten estes valores de feminismo interseccional, entón eses valores teñen de estar representados en todo o proceso. Entón agora xa os materiais son ben fabricados no Estado, sería ideal que fose na Galiza, mas o que atopei é fabricado no Estado, feito por persoas con condicións laborais dignas, xerando menos pegada de carbono que se viñera de outro sitio. E despois hai como 3 anos empecé a mercar cousas de segunda man. Polo de agora non puiden sacar nada diso, mas non me vou sobreexplicar con isto porque podo entrar a serio a enlearvos moitísimo. Podedes quedar con que intento facer todo o mellor posible e intentando aplicarme todo o que reivindico, e que iso pasa por que a miña artesanía sexa o máis ética e sostível posible. Tamén pasa porque sexa o máis accesible posible. Para isto ainda estou mirando xeitos de facer, porque é certo que non me quero explotar, mas si quero que toda persoa que queira levar unha mensaxe da súa reivindicación consigo poida facelo a través de min se quere. Entón, iso é algo no que estou pensando. Até o de agora tiven prezos moi baixiños, entón xa se estaba cumprindo. Agora estou facendo cousas que me levan máis tempo ou valorando un chisco máis o meu traballo. Entón, quero elaborar un método para manter esa outra parte sen me explotar a min. Mas iso, de novo, falaremos máis adiante. Agora estou vos dando como unhas informacións sobre o que é Exaxeradas. Despois tamén o comezo de Exaxeradas foi descubrir unha rede que había de compas, precisamente en redes sociais, artesás ou con proxectos de ilustración ou este tipo de cousas, mesmamente en galego, e sobre todo de artesás feministas, é o que quero dicir. Iso foi moi chulo, e era unha rede real, con moito apoio mutuo. E outro xeito de coñecer persoas tamén foi comezar a ir a mercados. E recordo eses momentos con moito agarimo e gostaría de que voltaran, porque cando pasou da pandemia pasaron dúas cousas. Unha, que houbo un boom de tendiñas e proxectos en redes, e outra, que pasou a haber menos mercados. O do boom afectou un pouco a esa rede que tiñamos, porque normal, se somos moitas máis de súpeto, pois é difícil que unha rede absorba ou que se adapte a iso. E ademais as novas redes son diferentes. E despois co tema dos mercados, eu non sei se foi que de súpeto, pois de novo, moitas novas marcas ou tamén que a xente, e isto sí que se notou, que empezou a gastar máis en experiencias e a gastar menos en artesanía, polo menos seguro que tamén noutros sectores. E iso, pois bon, pasas que cousan. Vale, entón conteivos un pouquiño do nacemento, un pouquiño dos primeiros pasos, un pouquiño do que fago. Si gostaría de facer outro vídeo no que vos explico mellor o tema do produto que vos contaba, ou cousas que teño pendentes desde hai anos que non fixen, como subir vídeos a YouTube, ou pintar as prendas que merquei de segunda man con moitísima ilusión para facelas, xa vos digo, como en 2022, ao mellor. E outras ideas que teño pendentes que sinto que se non fago que me dá pena e como que me agobia tamén non ter feito, mas non hai tempo para todo. Segundo punto de 3. Ten mal nome, que é Exaxeradas e por que é así? Soa como que ten un problema, miña pobre. Como os digo, Exaxeradas é un proxecto de artesanía, activismo con valores feministas interseccionais, dentro de que quen o está facendo é esta pava que é cis, que é branca, que é europea, que intenta ser consciente dos seus privilexios, mas que aínda ten moito camiño por andar. Ollo con iso. Disto podemos falar tamén máis noutro momento. Que pasa cando tes un proxecto que representa ou que intenta representar abertamente todos eses valores? Pois que tes un pouco todas as papeletas para non gostar os algoritmos. Vou dicir varias cousiñas e non quero que ninguén entenda que o que estou expresando é que se faz calquera destas cousas non podes triunfar. Non. Por exemplo, falar en galego. Por suposto, hai contas moi grandes en galego xa, por sorte. Mas si é, ou sobre todo era un problema cando as redes sociais nin estaban en galego e había que pôr palabras chave que non che recoñecían por estar en galego.
Iso é evidente. Ou que haxa moitas menos facilidades para pôr lendas en galego. Abertamente feminista, que non procura a estética con certos temas. A min violentame un pouco falar de certos temas desde a estética, sabedes? E mesmo se intentas facer un vídeo atractivo, a min personalmente, é unha opinión persoal, o de facelo desde a estética con temas delicados ou de tan delicados fortes, violentame. Eu procuro sempre priorizar a mensaxe dentro de que son unha persoa a que lle gusta organizarse as ideas, sobre todo para formato curto, porque quero explicar moito. E sinto que hai tanto que non colle. Máis cousas. Xa no que é o produto, como o meu produto a maior parte del tamén representa eses valores, xa non como co que hai detrás, senón dun xeito directo, eu entendo que o meu público obxectivo é moito máis reducido, quero dicir. Eu agora sí sinto, sí creo, que desenvolvín unhas capacidades para facer cousas que se venderían moito mellor e que até me poderían dar máis cartos, mas continuo cos meus valores e pretendo seguir facendo. Despois, algo que non costumo facer porque non quero é sacar, por exemplo, coleccións ou falar de temas nos propios días, por exemplo, para explicarme mellor. Non saco cousas coa bandeira LGTBIQ+, no mes de orgullo, porque non quero incitar a un consumismo. Quero dicir, se é algo que queres ou que necesitas, probablemente xa vayas mercar noutro momento. É certo, por exemplo, este ano coincidiume sacar outra tanda das capas rosalianas polo día de Rosalía, e foi un paliante con iso. Mas non é o que costumo facer e non gostaría de facelo en sí. Tampouco é habitual en min falar de certos temas, por exemplo, falar do galego no Día das Letras, por exemplo. Procuro facelo todo o ano, e é certo que penso, e isto de verdade que eu creo, que se o fixese especificamente nesas datas, que tería moita máis repercusión, mas non é o que defendo, entón procuro non facelo. Se o fago, ás veces coincide, lóxicamente, porque se estou facendo todo o ano, pues, ás veces coincide, mas iso é importante para min tamén. Que pasa, ademais, con todo isto? Eu, evidentemente, sí, levo por aquí 6 anos, mas non teño moitas seguidoras, e menos en comparación coas contas de agora, non? Iso notase. A min sí que hai moita xente que me utiliza como un pouco comodín para pedirme que reivindique unhas cousas, que compartille outras, mas hai moita xente que despois diso, despois de pedirme de que eu o faga, decido deixarme soa, sabes? Eu fago iso, poño a cara ou poño a conta, e despois moita xente non me apoia de volta, e iso é duro, porque eu tamén son unha persoa, e ademais son unha persoa. E despois hai xente que sen olas, nin por favores, nin grazas, que me pide que indique algo ou que publique algo. E moitas veces son cousas moi duras, que a min tamén me doe ler. Ou moitas veces hai xente que se ven queixar a min porque está moi mal, e eu tamén estou moi mal, simplemente non o saben. Entón, é difícil de xestionar. Tamén é certo, e dígolo, para min é moi valioso, e tamén significa moito que querade reivindicar algo, compartillar algo importante, ou falar de temas importantes e que pensedes en min. Iso é moi bonito. Simplemente é certo que hai persoas ás que lles agradecería que tivesen máis humanidade comigo tamén. Como algo mutuo. Despois, por suposto, hai xente que me apoia todo o tempo. Son pouquiñas persoas, pero hai xente que me apoia todo o tempo e agradezo yo moitísimo. E despois hai xente que me apoia momentáneamente, que tamén agradezo. Quero dicir, todo apoio é agradecido. Simplemente para que non o teña en conta, se ve este anaco de vídeo, que saiba que eu tamén son unha persoa, que son unha soa persoa, e que aínda que poidades pensar que non sei moi ben por qué, eu tamén estou mal, eu tamén paso por malos momentos, e ademais, pois, nestes anos pasaron cousas moi duras, e agradecería máis humanidade, tamén máis tenrura que se reivindica ás veces desde o feminismo. Despois, co tema de apoio vai tamén, pois comentaba das seguidoras, claro, se me meto en algo, normalmente non hai un montón de xente que me veña a defender como a Taylor Swift. Non sei. Menuda comparación desproporcionada en todos os sentidos, e que realmente, ademais disso, o tema das seguidoras influe en que a mí non me costuman chamar para nada. De facto, vai vir un vídeo no que vos vou falar un chisquiño disto, porque sí que me convidaron a algo e quero agradecelo. Mas houve moi poucas persoas ao longo deste tempo que me deron esta visibilidade, non? E eu entendo o tema das seguidoras, porque é así, quero dicir, funciona así. E tamén entendo que hai xente que comunica moi ben, que iso obviamente é de valorar se a túa intención é comunicar unha mensaxe, non? Mas sí quería comentar que hai espazos os que despois vou eu pola miña conta, pois culturais ou incluso institucionais, nos que hai xente que me di ai, coñezo a túa conta, cántame todo o que faz, non sei canto, pero a mí non me convidan. E é forte, que vos comentaba antes, non? Pois por un pouco a cara, ou
estar enviando estas mensaxes e que despois non conten contigo, e conten con alguén que fala menos disto, máis que ten máis seguidoras. Ou isto vese moi ben, por exemplo, cando para grandes proxectos ou campañas en galego collen a xente que normalmente fai contido en castelán para facer contido en galego no canto de coller creadoras de contido en galego. Pois ese tipo de cousas, a iso me refiro. E por suposto con isto non falo de min en concreto, falo en xeral de como están as cousas nese sentido e que me parece que é unha mágoa. Por último, neste punto, eu teño un traballo normal, polo que vos comentaba de que o produto, por ser como é, non dá para nada. Para nada, de nada, falo de cartos. Entón, por que teño o meu traballo normal no canto de tirar un pouco máis polo que creo que vai vender máis ou facer as cousas dun xeito que penso que van ir millor? Eu non quero ensuciar exageradas por beneficio. Exageradas ten uns valores e precisaría de moito tempo e unha lotaría para poder facer exageradas ben, sendo ben seguindo eses valores e que me dese estabilidade. Teño, polo tanto, un traballo feo, porque todo o que vin e todo o que me contaron outras compas está corrupto. Formacións privadas que prácticamente timan a persoas migrantes. Mas en todos os ámbitos. Xente que traballa con pan, a que lle fan recoller fariña do chan se cae. Xente que traballa con institucións públicas que fan licitacións con requerimentos específicos para que saia unha empresa ou outra. Todo é feo. E exageradas non quero que sexa feo. É un proxecto a diferentes niveis, é un proxecto que nin eu podo explicar, nin que me tirara 50 minutos vos lo podería explicar o que é para min exageradas. Porque algo dá un xeito íntimo, é diferente, síntese diferente, incluso non se sinte capitalista, o que vos comentaba antes. Fago este vídeo, non o ve ninguén e de algún xeito dame igual, todo. Fago toda esa colección que teño preparada para gravar agora e non se vende, non me dá igual, mas ao mesmo tempo si me dá igual, non se sinte impregnada de capitalismo e iso para min é moi valioso. Busco os meus traballos normais, sendo normal algo feo, destes dos que cando entras descubres que está todo podre por dentro, como en case todo, e digo case todo por non dicir todo, e despois teño isto, que é completamente diferente para mí. De facto, un dos vídeos que vou subir é un blog do último proceso formativo no que estiven, que é un proceso formativo selectivo non remunerado, xa vos explicarei mellor, e acabo de entrar e comezo mañá. Mas aí hai un blog. Entón, con isto pasamos ao terceiro punto, que é por que YouTube? Que tía la Naira. Pois principalmente polo que vos comentaba. A min YouTube permíteme desenvolverme. Xa curtei un vídeo de 30 minutos, o vídeo anterior que gravara, que non é este, 30 minutos antes de editar. Este creo que ten máis. E despois levaba tempo, como vos dicía, querendo pasarme aquí. E unha das cousas polas que me quería pasar aquí era para poder ensinarvos coleccións enteiras. Porque, como vos vou ensinar no seguinte vídeo, se eu fago estes marcapáxinas e os ensino nun formato curto, non podo dicirche e ten puntadas agochadas porque o rozar das teas provócame unha sensación desagradável. Entón, para que non faga iso, hai puntadas agochadas no medio. Iso non se pode explicar todo nun formato curto. Explicaréivolo nun vídeo longo que vou gravar agora, ensinándovos a colección de capas rosalianas. Non tome axitada, este vídeo non é tan relaxante como esperábamos, non? Se que non podía ser. Algo de vagar, no que eu vos poida explicar todo o que hai detrás, porque artesanía non sinto eu que cadre ben co formato curto. Hai vídeos moi bonitos de formato curto de artesanía, que ademais é moi forte que as compas artesás e outros proxectos que nos adaptáramos de tirar unhas fotos bonitas a facer uns vídeos curradísimos, que a mí non sempre me quedan tan ben, mas a outras compas sí. Mas eu, polo menos, querería manter o vídeo curto porque o que hai, mas despois que poidades vir aquí e ver todo o que hai detrás, porque hai moito detrás. E non explicalo pareceme unha aberración. Non, é broma, mas quero poder explicarlo, entón por iso está a idea de YouTube. Despois, teño varias ideas para vídeos por aquí e o que vou facer é subir nestes días as miñas redes, chámome igual que por aquí exageradas, en formato carrusel e vídeo, imagino, o que espero facer nos próximos meses. Por que fago isto que nunca fago? Porque iso, acabo de entrar neste proceso de selección, estaba gostando moito de como estaba a facer as cousas con exageradas e teño como por primeira vez, que non sei se vou manter, organizado un pouco que quero sacar dun xeito ordeado. Ves, xa dicirvos isto como que se sinte íntimo, mas non vou contar moito, así estou cómoda. E sinto o agobio de ir sacando todo e de non chegar. Isto pode ser raro de entender se non estades na miña cabeza ou non, ao mellor
sentido super identificada con isto. Mas o que veño a dicir é que subirei isto dun xeito moi ambiguo porque se sinte demasiado íntimo, mas como iso co que virá os próximos meses. É o xeito que atopei de estar cómoda agora que volto a non ser dona do meu tempo, e falareivos un pouco pois de vídeos que quero facer. Hai unha nova sección que quero facer moito para aquí e que espero que veña como nos próximos 2-4 meses. E haberá tamén produtos que levo moito tempo querendo sacar. Xa vos digo, hai tanto contidos como produtos que levo anos con eles na cabeza. Anos, algúns case desde o comezo, e quero sacalos. Entón eu vou intentar. E penso que para de YouTube xa é hora, así que aquí estou. Nunha ocasión especial como é festexar o 6º aniversario de Exaxeradas. Obri por verdes. Sei que puido ser un pouco caótico, intentarei editar o mellor posible, e sobre todo tamén benvidas se non me coñecíades, e grazas ás que xa me coñecedes que andades por aquí. E se chegaches até o final, moitísimas grazas, que chulo. Vémonos máis por aquí con vídeos que non falen tanto de min e do meu proxecto. Obri. Isto pretende ser un vídeo ameno. Vedes, toda te colle unha cunquiña e que sexa reconfortante. Non ten nada. E agora quero unha fusión. Un segundo. Ai, agora sí. Que va, tampouco ten nada. Isto pretende ser un vídeo ameno, simplemente eu falando e cosendo un pouco. Mira que non vou coser nada tampouco, xe. Vou coser. Como vos comentaba, non cosín nada. No canto de relaxación debe de xerar desacougo. Estou bastante estresada. 16 de marzo deste ano de 2025, Exaxeradas fai 6 anos. E se non sabes que Exaxeradas é o meu proxecto autoxestionado de artesanía, artivismo e activismo. Querías ti entrar nun vídeo a que alguén se enrollara moitísimo, que non puxera as ideas claras, que che contara unha historia sobre algo que non coñeces e que che presentara as ideas de xeito tan desorganizado? Pois igual se querías iso, benvide. E despois xa a partir de aí, como eu quería que o meu proxecto fora tamén fose... Eu non río así normalmente. Que estaba dicindo? Ves, eu gosto de YouTube. Eu tiña de ter probado YouTube antes, porque xa me noto máis desenvolta. Non preocupada polo tempo. En plan, preocupada polo tempo de edición, pero non preocupada polo tempo agora, sabes? Eu non podo estar atada a 3 minutos de vídeo. Vou parar porque fago spoilers. E toda esa xente que vai ver o seguinte vídeo, miles e millóns, non poderán desfrutar. De facto, eu levo facendo uns vídeos tipo haul desde como 2021 ou así, de cousas de compras, porque eu estaba un pouco cansa de ver toda esta movida con Shein e todas estas barbaridades. E dixen, non, hai que facer hauls, visto de cousas que compramos as artesás por moitos motivos, por dar visibilidade, porque vexamos que o artesanal non é tan caro, ou polo menos xa non é tan caro en comparación co fast fashion. E iso quero recuperalo. Non está quedando un vídeo tranquilo. Mas sei que vos viña a dicir que quero recuperar eses vídeos. Teño moitos gravados de hai uns anos xa, un par de anos ou mellor. O de coser, ademais, é para manter a vosa atención, porque eu coso mellor se non estou distraída. Coso. Coso pouco. Isto non vai sair ben. Vou facer como que coso mellor. Contábamos antes, tiñame de ter metido en TikTok aí cando naceu. Igual viviría outra vida agora. Mas non me arrepiento de nada. Eu non digo nada. Eu digo cousas. Digo moitas cousas, sabes? Digo moitas cousas e é parte do problema. Porque os traballos son feos en sí. Ti entras unha empresa a traballar e o máis probable é que vexas cousas feas. Non digo que todo o mundo faga así. A mí deixadme en paz, vale? Bueno, bien. E ademais, cando estás dentro dunha empresa, comprobas que realmente non fan nada importante. Moitas veces, Canto máis arriba esta xente, máis se las dá de lo que non é. Esa é a miña experiencia. Para eu explicarche todo o que fago e todo o que supón, e ainda así non estou explicando todo. Estou me leando, Eu gravo este vídeo, E demorarei horas en editalo e non me importará realmente. É unha cousa un pouco rara, non sei se debería ser así, pero agradezo tamén que sexa así, sabes? Fago vídeos moi currados e hai algúns que digo, non quedou como quería, e outros que penso, este vídeo se mo apoiaran, creo que estaría chulo, podería chegar lonxe, gosto. E non pasa, en plan, as máis das veces non pasa. E levo moito tempo aquí e todo. E en grande parte non me importa. Iso é chulo e diferente. Que chulo poder falar así, E se non o vedes, non pasa nada. Mas eu deixo explicado. Fago un pouco o contrario que a Amancio Ortega. Ves? Perfecto. Isto sí o podería resumir bastante todo. Coges a Amancio Ortega
e lo contrario. O que pasa é que se ela empezou desde abaixo, eu empecé abaixo e sigo por aquí. Outro vídeo que quería facer... Estame chamando. Eran do proceso de selección eterno. Un sobre mercados, ¿no? Explicándovos como é estar dentro dun mercado. E despois outro facendo como ranking de postos, dos meus propios postos, iso podería estar chulo. Ou reaccionando aos meus postos, ou puntuando os meus postos. Un bo clickbait. Parabéns, exageradas, non sei cando vou subir este vídeo, idealmente o día 16. Mas que forte 6 anos. 6 anos que vai levar a editar o vídeo. Chao!